eu non recordo moi ben xa cando empecé a escribir, probablemente porque debe haber moito tempo xa, non? E por que tampouco, pero eu sempre tiven a idea de que empezar a escribir aí pola adolescencia, despois de chegar ao contacto con certas obras literarias, despois de chegar en realidade ao contacto co mundo da literatura como lector e ver que aí se abría un universo novo, diferente, que tendo que ver co mundo no que vivimos e co mundo que nos toca sufrir, padecer, amar e que nos alegra ás veces, pois tamén había outros mundos que dependen case que directamente da nosa imaginación, non? Supoño que iso foi o que me levou a escribir, unido á necesidade de comunicación que temos todos os seres humanos e algúns a comunicarnos por escrito, fundamentalmente cando non comunicamos de outras maneiras, non? O porqué eu creo que é ese, simplemente a necesidade de comunicación e a posibilidade de contar historias de moi diversas maneiras, calquera clase de historia, en calquera clase de mundo existente, inexistente, imaginado ou real.